damos comezo o partido en casa para as nosas. Se gañamos por 3 puntos, pois gañamos a Liga. Se enfrentámonos a Xiria Volei, as cales a este comezo do partido xogan 2 arriba, 2-0. Reciben as nosas, salen con Alicia, remata, cara un, perfecto, moi bo remate, 2-1. Saca Rizos. Reciben. Salen por 3, unha semi e punto. Ben buscado por parte da central visitante. Número 7. Saque contra a rede. 2-3. Un arriba aos visitantes. Entra Alba Torrón. Saca Alicia, que lle toca defender en 5. Saque directo. Non son quenes de recibir en condicións. Moita xente hoxe na nosa bancada. 8 xogadoras de refresco. Saque corto contra a rede, fallo. Saca central de Xiria. Recibe moi ben. Bo remate de Alba Torrón. 2-2 por parte das nosas centrais. Está empezando acerto. Reciben doble positiva, sale por 4. Reconstruen as nosas. Sale con Fátima, finta, corta. Iba un pouco pasada, pasa no segundo toque. E collenos desprevidas. Non estábamos atentas. 5-4. De momento bastante igualdade no partido. Parece ser que vai ser un partido disputado. Punto para as nosas. Un pouco de sorte. Colocación que dá na finta da rede. Cae no campo contrario. 5 iguales. Saca Fati. O saque. Reciben bastante ben. Pasan a Free. Levanta Laura. Sale con Alba Torrón. Nada. Pelota un pouco separada, tal vez, creo, un pouco imprecisa por parte das dúas xogadoras. Reciben agora as nosas, sale atrás, defende moi ben, xunto visitante, defenden as nosas. Saca a xogadora número 3, vaise fora o saque. 7-6. Turno saque para a nosa central número 9, Alba. Entra Alicia de novo. Rota con Natalia, nosa libero. Saque en diagonal. Sale a central, finta, levántana. Hai que salir, pasan a Free de novo. Penso que se podía haber feito algo máis. Non levantan a finta, unha pena. Saca Xiria, recibe Natalia, desta vez con dificultades.
Pasa Alba a Free. Salen por 3 ao mellor, sí. Boa defensa de Natalia, perfecta. Sale Rizos. Trepadora. Terrible. Punto para as nosas. Nos dá un respiro. Turno ao saque para Alba, a nosa colocadora. Toca na rede a pelota a Rizos e punto. E a unha recepción pasada. O saque de Alba sempre pica moito, un saque moi tenso. A rede, trepadora. Saque directo. Esta rede é un pouco complicado predecir o destino da pelota. Saca de novo Alba. Vaise contra a rede, xa anterior fora moi pegado á rede. 9 iguais. Saca a xogadora número 4. Remata Alicia e non defenden. Cabe resaltar que o equipo visitante non dispón de libero nin de ninguna xogadora de refresco. Esperemos que non teñan ninguna baixa no seu equipo. Dan confusión ahora de decir se o saque era bo ou malo. Dónolo en principio para nós, pero antes o noso entrenador di que era fora. Todo un punto para Xiria. Salen por 4. Finta larga, ben buscada. Para. Pois foi dicilo e suceder. Pode ser que haxa unha escordadura ou caer. Sí. A ver si se recupera.
ver la rep. No, fue ella. Fue ella. A mí me pasa el pie, yo puedo caer así si quiero. Pero eso no es demasiado. Mientras no pases el talón. Esta va a estar chistosa. Reanúdase o partido tras un percance no cal se lesionou a central do Xiria. Entón, ao ser 5 xogadoras e non poder xuntar un equipo completo, pois danos o partido por gañado e nada, vaise proceder a xogar un amistoso no cal unha das nosas xogadoras pasa a xogar o equipo visitante e nada, proseguimos ca narración do partido. Rematan a penalti as nosas, un punto. Turno saque para Alicia. Reciben ben Xiria. Entra Lili. Entra Lili por Paula Rizos. Falta de rotación. Saca Xiria, neste caso unha das nosas xogadoras.
Vaise fora o saque. Turno o saque para Laura. Nosa oposta. Saque directo. Mala recepción e fatal colocación. Saca de novo. Reciben, salen por 4. Unha pelota moi pasada. Pasamos a free. Salirán por 3. Bloqueo. 12-16, bueno, 16-12, perdón, 4 arriba as nosas. Saca de novo Laura, reciben, salen por 4. Defende Natalia, salen con Andrea. Diagonal contra a rede. Punto. Saca Andrea. Pasan a free. Para Shiria. Mala recepción. Salen corta atrás. Punto. Cambian nas nosas centrais. Entra Carmen, sale Alicia. Turno saque para el otro gol. Saque largo, falla no saque. Dezoito 16. Turno saque para a xogadora número 8 de Xiria. Saque contra a rede. Moita decisión. Saca Alba. Blockout por parte do conxunto visitante. Dezenove 17. Recibe Natalia. Coloca unha man. Punto para Xiria. Punto para Xiria. Disputa que pasan as nosas que fallan as nosas na rede. Remata Lili, defende Xiria. Salen por 4, boa diagonal. Creo que vai proseguir o punto. Que pena, había que pasarla de dedos e non de brazos.
fallo. ...20-21, arriba as visitantes, saca Lili, unha xogadora da nosa canteira, saque que se complica, pasan a Free, remata Carmen, pasan a Free, non pedimos a pelota, deixámola pasar. 20-22, 2 arriba. Saque moi potente, mala recepción. Vemos o enfado de Lili un pouco tras boa recepción de Natalia, bastante complicada. Contraataca Xiria, remata a súa posto, toca salir, remata desde o suelo Laura. Creo que foi invasión. 23-21, bueno, 21-23, perdón. O partido, repetimos, que xa é para Xabarín, só lesionarse de maneira fortuita unha das xogadoras visitantes e ser en 6 no seu equipo. 21-24. Non sei se vai proseguir o partido adiante ou vai finalizar tras este primeiro set. Remata Alba Torrón, defenden de novo Xiria. Remata de novo Alba, que pasa unha finta. Vaise fora, non son quere Xiria de pasar a Free. Turno saque para Laura, nosa oposto. 22-24. Reciben doble positiva Xiria. Bloquean as nosas. Lío. 23-24. Saca de novo Laura. Pon a pelota en xogo. Sale por 3, pasan a finta, sale por 4, defenden a nosas, salva a finta Andrea, iba unha pelota moi pasada, agora sí. Pita lle